Benvidas a Redes e Raíces, Voces do Traballo Social. Eu son María e isto é un podcast do Colexio Oficial de Traballo Social de Galicia para construir benestar e xustiza ecosocial dentro do noso territorio. Hoxe temos un episodio sobre traballo social en educación, porque a educación tamén é un espazo de coidados, de resistencia, de creación colectiva e de futuro. Hoxe falamos de loitas, de soños, dereitos e de comunidades que non se resignan. Neste capítulo nos acompañan dúas voces novas, pero con raíces fondas e miradas valentes. Hoxe con nós temos a Noa e a Mae, benvides, que son estudantes de Traballo Social na Escola Universitaria de Traballo Social de Santiago de Compostela e tamén son integrantes de Matrícula Cero, unha asamblea estudantil creada para loitar por algo esencial, facer pública a súa facultade e integrala dentro do sistema universitario da Universidade de Santiago de Compostela. Noa e Mae representan a unha xeración que cuestiona, que organiza e construe alternativas. Neste episodio vamos a falar de educación como dereito, como un espazo político e, sobre todo, como unha ferramenta de transformación ecosocial. Porque o traballo social educativo tamén se aprende, e tamén se defende e tamén se soña. Benvides, Noa e Mae, a este espazo de encontro que vamos a ter hoxe. Grazas. Me gustaría como preguntarvos como surdiu todo isto de Matrícula Cero. Pois a verdade iniciouse por, o ano pasado, cando entramos como novas estudantes desta carreira, dímonos conta de que tiñamos unha problemática que non se reflectía cando facías nin sequera matrícula. Saía un aviso por parte da USC dicindo que esta carreira era máis cara, pero non se mencionaba canto de máis cara se refería a esta mensaxe, non? Entón, que pasa? Cando nos dimos conta da cantidade de cartos que implica estudar a carreira vocacional que temos agora mesmo, pois hai xente que non se pode permitir isto ou que ten que facer un enorme esforzo para poder levar a cabo pois os estudos que quere. Matrícula Cero nace da necesidade de reivindicar que non toda a xente pode permitirse unha educación privada, privatizando este tipo de carreiras e facendo que non sexan accesibles, estáse recortando moitas saídas educativas que pode ter un gran número elevado de xente. Genial, moitas grazas. Que importante isto tamén, non? Porque ao final a realidade de moitas compañeiras pois que hai moitas preocupacións neste tema coas vosas compañeiras. Non sei se queredes comentar algunha así das preocupacións que hai na universidade en relación a este tema, algunha historia pois de algunha compañeira. Esa a maior preocupación que temos, que tivemos ano pasado, que temos a día de hoxe, é que moitas compañeiras da carreira non se poden permitir os 4 anos de carreira que dura Traballo Social. Xa nos dimos de conta de que xa o ano pasado moita xente se queixaba de que non iba a poder seguir pagando os seguintes anos de carreira polo elevado custo que, encima, cada ano vai subindo pois 100 euros ou así máis ou menos. O ano pasado, como tiñamos a perspectiva de que se iba a facer público para o ano 26-27, pois claro, moita xente entrou na carreira, a xente primeiro, quero dicir, entrou na carreira pensando que iba a poder costearse ese primeiro ano e que logo, pois, que non tería que seguir pagando esas cuotas. E que a noticia de que ao final non se iba a facer público para, como se prometera, para o 26-27, moita xente de primeiro, que está en primeiro este ano, non sabe que facer ese esforzo económico que supón seguir ca carreira ou se cambiarse de carreira, deixar traballo social e meterse noutra carreira que sí que sexa 100% pública. Mesmamente, xente que está agora en segundo ou en terceiro, que seguiu unha carreira activamente porque pensaba que iba a poder pagala. De feito, claro, seguir pagar un ano máis e logo pois non ter que pagalo máis. Sen embargo, este ano, ao saber que non se vai facer pública, pois compañeros nosos de segundo pois xa dixeron que van deixar a carreira porque non se poden custear eso. Ou van coller outra carreira ou se van poñer a traballar. E moita xente que sigue na carreira
seguramente que queiren seguir na carreira van ter que, por exemplo, facer un esforzo económico superior ou traballar en verán ou traballar e estudar ao mesmo tempo na súa estancia en Santiago para poder pagar a carreira. Cantas persoas estades agora conformando Matrícula Cero? Eh, Mais ou menos. máis ou menos diría que somos alrededor de 160 persoas, pode ser? Sí, Incluímos en especial a xente tanto de segundo, porque digamos, o movimento que empezou cando estamos nós en primeiro, inclúe agora a xente de primeiro tamén, sobre todo, porque somos os que máis repercusión vemos, que no punto de que a xente que está agora en cuarto sabe que este ano xa se acaba todo, e a xente que está en terceiro, pois anda un pouco nas mesmas, aínda que tamén se moviliza. Pero Vale. sí, no somos alrededor de iso, 160 persoas, máis ou O menos. sea, entonces estades como mayoritariamente de primeiro e segundo, non? Sí. Vale. Sí, ahora mesmo sí. Vale, vale. Cada canto tempo estades facendo pois reunións, máis ou menos, asembleas? Pois agora que foron as vacacións de Nadal non pudimos reunirnos porque cada persoa foi para a súa cidade, a súa aldea ou así, pero cando estamos no curso académico, quero decir pois agora que volvemos en xaneiro, en febreiro, pois depende moito tamén da disponibilidade da xente, de cantos vamos a ser na asamblea ou así, pero se soe facer cada 2 semanas, máis ou menos, excepto que pase algo que non estaba previsto, pois facemos algunha de emerxencia e reunirnos no día seguinte ou aos 2 días. Está moi ben, a verdade é que, bueno, sodes un montón ao final para reunirmos, o sea que está ben que hai forza aí. E tamén vos quería comentar que agora mesmo na USC, na universidade, vai haber eleccións ao reitorado. Non sei se pois vos reunistedes cas candidaturas ou se fixechedes algo aí dende Matrícula Cero con iso. Sí, tivemos contacto con todas as candidatas que se presentaron para de bendito posto. Con algunhas delas logramos reunirnos, como pode ser con María José López Couso. Eu personalmente fun a esa reunión, así que podo dicir que dentro do que bonamente pudieron facer, sí que deron pouco de pé a falar sobre o tema e a presentarse, digamos, a favor de intentar prestarnos a axuda posible e velar un pouco polos nosos intereses, entendendo o noso punto de vista de por que estamos reuníndonos aí e que era o que queríamos conseguir con esa reunión. Sí que é certo que quizáis as nosas propostas pois non viron luz verde, digamos, pero poder ter unha comunicación máis directa con alguén que vai representar un cargo tan de tal relevancia nunha institución pública, pois ao final é algo que sí que suma para a nosa loita e para poder ter unha continuidade polo menos en cuantos términos de como vai o proceso de integración. Bueno, tamén tivemos outra, agora que callo, tivemos outra tamén co vicerreitorado, se non me equivoco. Sí. E que tal foi a reunión? Bueno, esa reunión non pudimos ir tanto Mae como eu, pero os compas que sí que foron a esa reunión dixeron que se foron, en plan, acabaron esa reunión cun sentimento un pouco de baixón porque o feedback que lle estaba dando os membros do vicerreitorado pois que non foi de tratar de axudar ou axilizar este proceso ou de intentar dar algunha axuda. Parecía que estaban máis ben entorpecendo un pouco todo isto e sen dar solucións nin nada. Vale. E a nivel xeral, non? O sea, agora nos trasladades este sentimento co reitorado, co vicerreitorado, non? A miña pregunta é como vos sentides dende que comeza a Matrícula Cero, como estades sentindo todo este proceso, non? Como de acollida a nivel emocional, pois tanto para vos ou como para Matrícula Cero, como... É dicir, vos sentides acollidos dentro da universidade ou como estades sentindo así todo este proceso? Bueno, a verdade, pois internamente, baixo a miña perspectiva aquí persoal, pois sí que noto que hai a mobilidade estudantil no canto de que sobre todo a xente interésase para as cousas de maior relevancia, como poden ser manifestacións ou algún tipo de reivindicación de sair ás rúas e demais, sí que noto que a xente se volca e iso é algo pois bastante esperanzador. Sen embargo, igual por parte de institucións educativas como pode ser a propia USC ou a fundación que leva agora mesmo este grau,
notamos que sí que hai unha falta de algo de transparencia, digamos, non? Porque dende que comenzamos como movimento unha das cousas que suscitamos foi que no canto que se poda que todas as novas que teñamos sobre este tema que se fagan coa transparencia necesaria, que involucren no estudantado, porque ao final somos tamén quenes nos vemos afectados directamente pola dinámica de integración, digamos. Non hai tanta transparencia como se nos prometeu, por exemplo, recoñendo un pouco que mencionou antes a miña compañeira de a USC e demais, de dicir que facer a promesa de que para este curso 26-27 sí que estaría público e finalmente non é así. Por exemplo, isto viuse reflexado nunha noticia que saiu no periódico, que indicaba que efectivamente ia ser pública para 26-27. Esa noticia non foi borrada, simplemente borraron a data 26-27. A min iso pareceme xa un tanto de quedarse incluso co alumnado, xa non cos que estamos estudando agora, senón coa xente que quera entrar a futuro. Non sei, non quizáis algo máis de xadez por parte do mundo máis administrativo e demais. Non sei como ve, non? Sí, dende esa parte administrativa e burocrática, esa sensación de que non temos un apoio directo, ou, bueno, moito apoio en sí, de parte destas institucións. Sen embargo, para dar un punto positivo, sí que sentimos de que, dende que se creou Matrícula Cero, moitos alumnos se implicaron neste movimento, e sobre todo os que están máis implicados non o fan por unha cuestión individual de non quero pagar máis, senón tamén teñen esa perspectiva de futuro de inda que non me chegue a mí este proceso e teña que seguir pagando ou só me chegue gratuito un ano de estudo, sei que as seguintes xeracións de xente que veña a estudiar traballo social poidan ter esa educación pública que se merecen, que sexa pois universal e para que todo o mundo poida entrar na carreira. Tamén sentín que o estudantado que se meteu na Matrícula Cero, que moita xente nunca militara en ningún tipo de espazo, esta foi o seu primeiro acercamento a un espazo militante, por así decirlo, se veron moi implicados, están aprendendo como certas dinámicas que hai que ter pois, nun grupo para que sexa o máis igualitario e o máis horizontal posible, e pois tamén esa unión que se sentiu de que somos xente de primeiro, segundo e xente tamén algunha de terceiro, unha unión que de non estar Matrícula Cero moita desa xente non a coñeceríamos, nunca faríamos con ela, non sabríamos a súa perspectiva. Iso tamén é algo positivo, coñecer a xente que está no teu redor, na túa mesma facultade, ese tipo de cousas. Non, a verdade é que me parece super interesante, porque claro, o que decides, non? Que ao final, ao estar xuntas neste espazo que aparte vos atravesa directamente, e a nivel emocional tamén é como loitar contra institucións, non? Ou tamén bueno, a veces é difícil todo este proceso, e que ben, me alegro un montón ao final que toda esta parte de militancia, o sea, que tamén sexa un aprendizaxe e de coñecer así a xente que estades compartindo o grado. E tamén un pouco relacionado, vos quería así preguntar si como que era, aunque creo que parte xa o estaba desdecindo, pero bueno, sobre todo que o que creedes que aporta sobre todo Matrícula Cero, non? Dentro do grado, agora mesmo, dentro que o que está aportando. Pois iso, eu diría, recoñendo tamén un pouco o que acaba de mencionar, esa cohesión de entender distintas perspectivas e establecernos como unha asamblea horizontal, poder permitir que toda persoa que este involucrada poida aportar o seu graniño de arena en canto a termo de ideas, como actuar en diferentes situacións, como encargarse de trámites no sentido de con que nos reunimos, quen manda este correo, actividades en redes sociais, quero dicir, a dinámica de poder diversificar, que de verdade a xente se involucre, algo que creo que aporta, non? Al final tamén estableces un pouco máis de lazos con xente que se non estives aí, pois non terías.
E ao final, pois, por moito que sexa algo asambleario, sacar tamén ese tipo de relacións que podan florecer neste xeito, pois axuda moito a que haya un sentimento máis de unidade ou de saber que realmente o que ti pensas non é algo de único. Digamos que podes encontrar a xente que teña a túa mesma perspectiva, e iso sempre é un plus para atoparte nun espazo cómodo no que saibas que a tua opinión tamén vai contar, e non deixar a ninguén nun ámbito que quede un pouco máis marxinado ou algo. Entendo que aporta, digamos, ese grado de cohesión, vaya. Sí, é basicamente iso de que é unha sensación de aprendizaxe constante, de que se xurde calquera cousa, pois nos reunimos, pois cos turnos de palabra, pois que para que todo o mundo teña o seu momento para poder dar a súa opinión, que sexa un espazo de non tanto de discusión, sino de que entender a perspectiva do outro e pois intentar chegar a un punto intermedio para que todo o mundo este contento con esa decisión. Se, por exemplo, imos facer unha manifestación, pois aprender pois como facer unha pancarta, como se pon en redes sociais esta cousa, como pedir o permiso para facer a manifestación, reunirnos todo o mundo, falar con esta persoa, falar con estas orgas para que vengan a apoiarnos. Quero decir que é un proceso no que todo o mundo está aprendendo, todo o mundo intentamos que se sinta involucrado nesto, e que se sinta como que algo cohesionado, de que todo o mundo está dentro, todo o mundo pode opinar, todo é algo para todo o mundo. Wow, la verdad que me parece súper potente, o sea que súper interesante. A verdad que vos dou a noraboa tamén, porque sí que sodes un montón e é moita xestión, a verdade. E nada, vos quería tamén comentar así un pouco de cara xa a das últimas preguntas, como vos imaginades o grado de traballo social daqui pois, a 5 anos, unha cousa así? Que vos gustaría que pasara? Pois, a verdade é que idílicamente eu quero contar con que para ese entón sí que será finalmente público. Espero estar en Santiago, preto de Santiago, para poder velo. Nada, faríame moita ilusión porque considero que é unha carreira bastante bonita, e os aportes que ten de outras moitas ideoloxías, como pode ser, eu que sei, a sociología, a psicoloxía, economía, todo ese tipo de cousas, pois ao final termina consolidando algo que pode ramificarse en moitos aspectos. Pareceme algo super chulo, que decir, a cultura e entender tantos ámbitos educativos e demais pareceme algo super divertido, super bonito. Entón, espero que a xente que para ese entón estude poida de verdade pasalo ben e aprender cousas sobre temas que de verdade parezan de interese, en que nada, que podan gozar dunha educación que de verdade lles preste, nada, que disfruten tanto como podo estar disfrutando eu agora das materias que teño e demais, como, eu que sei, psicología a min parece algo precioso, por exemplo. Pois eu espero que para ese entón alguén poda de verdade estar en clase e opinar o mesmo que a min, de pareceme super guai estar aquí estudando isto, e me encantame esta materia, que de verdade disfruten do que pode brindar un traballo social plenamente público, sen ter esa cohibición económica, vaya. Claro, é o que di Mae, de que idílicamente esperemos de que xa público para dentro de 5 anos, e sobre todo pensamos que é moi importante que xa público, tendo en conta que en xeral todas as carreiras deberían ser públicas, e a educación é algo que ten que ser para todo o mundo, independentemente de calquera cousa. É un dereito universal para todas as persoas, pero traballo social, que é unha carreira, é unha profesión que se basa en tratar de buscar que todo o mundo este nunhas condiciones adecuadas e que tratemos de poñer nunha sección igualitaria a todo o mundo, pois é que a carreira de traballo social sexa a única da Santiago de Compostela, bueno, creo que a única de Santiago de Compostela, que non é totalmente pública, trae esas trabas, pois queda un pouco raro. E ademais o que me gustaría é que pois que se implicara de todo dentro do sistema universitario de Santiago de Compostela,
porque sí que é verdad que a veces, pois, moita xente non sabe nin que hai traballo social en Santiago de Compostela, moita xente non sabe que a nosa facultade é a nosa facultade, pensan que é un monumento histórico, bueno, para visitar os turistas e así, que tamén o é, pero, claro, sentimos os estudos de traballo social los sentimos un pouco apartados desa vida universitaria, dese ambiente, porque non se nos recoñece, e se estiveramos dentro do sistema público, pois a xente xa sabría que existimos, que estamos aquí, que somos unha carreira máis, que temos cosas en común con outras carreiras, como decía Mae, de psicología, socioloxía, antropoloxía, etc. Ese tipo de cousas. Tamén quería recoller, por exemplo, que acaba de caer no concepto de que, claro, se somos plenamente públicos aquí a dentro de 5 anos, poder ser relevantes tamén na toma de decisións da propio USC, porque agora mesmo non estamos considerados plenamente estudantes dela. Entón, por exemplo, para estas eleccións á reitoría non temos capacidade de voto. Gustaríanos que tamén se traballo social faise plenamente público, gustaríanos implicarnos en ese tipo de cousas, porque ao final, pois, como alumnado que somos, se non representamos unha parte tangible que pode permitirse aparecer en votacións e demais, excluirnos priva todo tipo de relación que poidamos manter neste xeito. Claro, non temos tampouco representación na reunión do estudantado da USC, digamos que nos privamos de todo tipo de administrativo, burocrático e demais. Claro, é algo que nos perxudica a un nivel pois como que acabo de mencionar sobre as eleccións, por exemplo, mesmamente. Pareceme eliminar unha parte do alumnado por motivos económicos, pois non me parece algo válido. Plan, porque non todo o mundo pode optar a algo? Temos que deixar a nosa vocación de lado por termos económicos e demais, porque privatizar este tipo de cousas ao final é o que provoca. Guau, a verdade é que sí que recolle un pouco todo eso que decides, porque ao final é que non é só eso de privarse da vida universitaria, que tamén na toma das decisións é super importante estar aí tamén. É dicir, dentro do traballo social, non, que ao final tamén somos unha profesión que no seu momento traballamos de forma interdisciplinar e multidisciplinar con un montón de profesionais, tamén poder participar dende a base, que son os estudos, como desta participación, tamén é super relevante. Ao final tamén está deixando moito non que ver, é dicir, no punto, bueno, un pouco do traballo social, é super importante todo isto que estás dicindo. A verdade é que agradezco un montón que traiades hoxe aquí, agardo que pois moita xente que poida ver isto, pois que esta voz que traedes todo que pois que a pense, que bueno, pois que se poda chegar a un punto. Tamén para rematar, pois quería non sei se vos lembrades dos obradoiros que estivemos facendo nas universidades, que comentábamos no podcast anterior, que bueno, que fixemos os obradoiros de, bueno, presentando un pouco o podcast, bueno, falando un pouco dos ámbitos do traballo social. Bueno, pois recollimos os que fixechedes de traballo social educativo. Entonces, nada, vos invito a que collades unha preguntiña e que, bueno, que aleades e que, pois, a ver que nos preguntan. A ver. Podes léela. Sí, estoy... Vale. Como enfocar a nivel educativo as necesidades especiais de cada unha? Pois tamén a nivel educativo na universidade, non? Por exemplo. Que pensades? Agora que lín esta pregunta, claro, dime de conta que a nosa facultade non está preparada para persoas con mobilidade reducida. Quero decir, é un edificio histórico que non se pode tocar, non se pode reformar muitísimo, son todo escaleiras, o único ascensor que hai creo que non pertence directamente
a ese edificio, senón ao hotel que está detrás. En plan, tens que dar sei que ese ascensor ten que dar moita volta. E claro, persoas en silla de ruedas, muletas, o que sexa, non poden acceder ao grau de traballo social porque está encima no terceiro piso, non poden chegar ata aí. Entón, pois, eso é un impedimento máis que moita xente pois non pode acceder directamente. Sí, é curioso mencionar traballo social, algo que loita porque este tipo de problemáticas pois non ocurran, que a propia facultade pois este privada diso mesmo, vaya. Entón, pois, de feito, a matriculación tamén é algo que reivindicamos, un pouco máis de inclusión para que las persoas con algún tipo de diversidade funcional ou semellantes, digamos, porque non podemos permitirnos unha carreira que vela polos dereitos de todo o mundo, esquecernos de algo tan importante como pode ser isto, vaya. Claro, unha perspectiva un pouco máis anticapacitista, quero decir. Genial. Podemos sacar outra pregunta? Outra pregunta? Genial. Hai que ver. Se coe usted, non? Sí, colle. A ver. Ai. Como se pode lograr unha atención axitada para a infancia neurodiverxente dentro do traballo social? Moi boa pregunta. Wow, isto píllame de sorpresa, non sei como contestar agora. Non sei, a mí gusta moito, bueno, como dixen antes tamén, gusta moito o tema da psicoloxía, entón o tema das neurodiverxencias pareceme algo super interesante. Creo que isto xa algo máis a nivel socioeducativo, creo que tamén temos que ter en conta ao ámbito da neurodiverxencia, e pareceme que nas institucións escolares máis extendidas pois non se incluen tantísimo. Crear programas de inclusión para programas ou talleres de inclusión para infancias neurodiverxentes creo que é algo super importante. Idílicamente gustaríame que todas as escolas tivesen algún tipo de programa para facer fronte a este tipo de situacións con profesionais de verdadeiramente volcados no ámbito de inclusión, porque hai moita xente que padece algún tipo de neurodiverxencia que ao final se ve excluída no ámbito educativo, xa sexa porque é considerado como unha persoa rara, é considerado alguén de alleo ao resto da aula e demais, facer sentir a alguén que está fora desa normalidade establecida por un sistema, como mencionou antes, algo capacitista, en cuanto a todo se mide por como te comportas en clase ou as notas que sacas en X materia ou demais, está perxudicando grandes ideais que poden brindar xente de calquera tipo, sen necesidade de facer un capé aínda maiores en que presentan algunha patoloxía que fai que difiran do resto. Non sei se queres comentar algo, Noa. No, que estou non te acordo con máis. Vale, pois penso que xa chegamos entonces así ao fin do episodio, que moitísimas grazas por todos estes aprendizaxes e por toda esta reflexión que traedes hoxe aquí. E penso que pois, o traballo social ten que ser un espazo onde se construa o presente e o futuro. E bueno, agardo que para todas as persoas que nos estades vendo, pois que isto que traemos hoxe aquí que pois poda mover algo pois tanto nas escolas, nos territorios, na túa comunidade, e que pois que así que poidas pois traer un pouco destas voces tamén a túa realidade. E nada, grazas por acompañarnos, vémonos no seguinte episodio, e ata entón, pois que a educación e os cuidados vayan sempre no centro.